experimento con botóns espello. Necesitamos 2 espellos planos, botóns, xa está. Realización. Primeiro poñemos os espellos en ángulo recto. Colocamos un botón no medio. Entre os dous espellos, xusto en medio. Despois colocamos os restos dos botóns en ángulo recto facendo un arco. Observamos que a figura queda reflexada no espello. A figura fórmase pola reflexión dos raios de luz nos espellos. A figura parece que está detrás do espello, pero o obxecto real está na mesma distancia entre o espello e o obxecto. Cos botóns podemos facer moitas figuras sorprendentes. Por exemplo, unha estrela, e se cambias o ángulo do espello pódense ver distintas maneiras. Ves, así unha estrella. E así tamén se pode facer con moitas figuras distintas, se podes lograr conseguir figuras apasionantes. Xa acabei.